A hostalería de Pontevedra está se vendo realmente afectada pola crise da COVID. Nos últimos días, moitos negocios tiveron que pechar as súas portas tras detectar casos de coronavirus entre os seus empregados. Non foi o caso desta pastelería, que decidiu seguir outra estrategia despois de que un dos seus traballadores dese positivo. Creo que foi o xoves, descubrimos que había un caso de COVID, ¿no? Entón, a partir de aí o que implantamos foi inmediatamente un protocolo para evitar, falamos tamén co Sergas, con Sanidade para ver un pouco o que teníamos que facer. O que fixemos foi, en definitiva, botar a xente fora, poñer en cuarentena todas as equipas que había en ese momento traballando, que están en cuarentena en este momento, e despois a continuación fixemos unha desinfección do local. Paramos a actividade ese día, fixemos unha desinfección do local, e posteriormente, para non deixar o local pechado, incorporamos un equipo de traballo novo que veu de Portugal e tamén incorporamos xente nova. De feito, incorporamos hoxe 3 persoas novas, españolas. Todos os traballadores que estiveron en contacto con el atópanse agora en corentena. Por iso, co obxectivo de continuar coa súa actividade, esta pastelería decidiu mudar a todo o seu persoal. O problema principal é incorporar xente, porque se tes que fechar e tes que deixar a xente toda en cuarentena, como podes facer despois para seguir traballando se necesitas 13 personas, non? Nós temos loxas tiendas en Portugal, temos unha fábrica de pastelería, entón temos bastante flexibilidade para incorporar xente de un día para outro e poñerla a traballar, que é o que fixemos. Esta cadea de pastéis portuguesa chegou á cidade do Lérez este mesmo verán e justamente por iso non estaban dispostos a que a pandemia frease os seus plans. A finales de xunio abrimos o establecimento, vai conseguindo bastante reputación, vamos a abrir outro segundo área en Santiago, mañán temos unha reunión para estudiar un local e para abrir ali en Santiago. Temos tamén aperturas en outras cidades tamén que se van a facer. Entón, un grupo bastante grande o que quere establecerse en España e dar servicios aos clientes. A marca está sendo moi demandada, temos moitas peticións, é un proxecto moi interesante. Dende que se coñeceu a noticia de que un traballador desta empresa dese positivo, o certo é que a afluencia de xente baixou notablemente. Así é todo, dende a pastelería aseguran que foi debido á baixada de turistas. Este local está moi ben implantado, ben establecido en Pontevedra, ten moita xente de paso. Notase na rúa que hai menos xente que a semana pasada e que a anterior, pero tamén é porque estamos en setembro. Eu estaba antes con o coche por aí, había un montón de sitios para aparcar o coche, cosa que non é normal en Pontevedra, non? En agosto, pero ahora sí é máis fácil, etc. Entón, non sei se é motivado polo COVID ou motivado polo mes de setembro. Pode ser unha mezcla das dúas cousas, non? Nós estamos traballando igual de ben, a verdade. Co novo persoal xa incorporado e co obxectivo de garantir sempre a seguridade dos empregados e dos clientes, este establecemento continúa traballando arreo para que os pontevedreses sigan gozando de pastéis como estes.